No ano 2018 seguiremos con este esforzo e organizaremos como mínimo o curso A2, o nivel A2, para poder seguir esta xente que agora remata o A1, que poida seguir a súa evolución cos próximos niveis. Entón, bueno, creo que é importante que se saiba que non todos son obras, non todo é cemento, hai outras actuacións que son tan ou máis importantes que o cemento, como son aquelas actividades que facilitan o desenvolvemento persoal e a comunicación e, sobre todo, a igualdade, non? Ademais de promover a accesibilidade, facilitando a comunicación para as persoas con dificultades auditivas, estes cursos supoñen un importante complemento formativo para a busca de emprego. É algo que nos parece importantísimo polo que significa para as persoas que fan o curso de lingua de signos, que a parte da satisfacción persoal de poder comunicarse con problemas de audición, pois tamén mellora o seu currículum e, polo tanto, a posibilidade de acceder a un emprego, pero tamén beneficia as persoas con problemas de audición, que van a ter máis persoas ao seu arredor coas que poder comunicarse sin tantas dificultades. Os interesados nesta oferta formativa poden solicitar máis información no Departamento de Servizos Sociais.